Que hai, compañeiro? E ti de quen ves sendo? Augusto dos de Roma. Pois non me sona a túa cara. É que se che perdeu aquí. Romanización. Iso que? Ai, o latín. Sí, pero nós non che queremos falar latín, Non. O do Rosa Rosa é moi complicado. Non vai triunfar ese idioma, Volve cando quitedes as declinacións. Casas de planta rectangular. Tampouco che son fan. No, porque o rumba non me aspira ben nas esquinas, entendes? Veña, ata outro momento, Dis que veñen os franceses, que nos veñen invadir. Ai, señor, que exagerado sodes. Que van vir invadir? Que han buscar os franceses aquí? Se eles en Francia teñen de todo xa. Teñen restaurantes, chaletes, baguetes. Virán ensinarnos facer tortillas francesas ou a pronunciar ben croissant, que ainda non existe Duolingo. Deixadeos pasar, home, que son xente moi riquiña e moi ilustrada. Alfonso Daniel, que faz mirando caricaturas? Eu non che mandei aprender a lista dos reis godos. Pois nada, ti sigue así, como se fases vivir de facer debuxiños deses. Deme de rapaz a de paxaros que ten na cabeza.